Pois bos días, estamos en Chan de Brito, de guías no Clube Mauso de Guías para Ronsín Ronsán. As miñas costas vedes a ría de Vigo dende o castro de Chan de Brito, que é un dos puntos deste roteiro. É un dos lugares maravillosos desta parroquia do concello de Nigrán, a medio camiño entre o Val do Fragoso, onde está a cidade de Vigo, e o Val do Millor, onde está, entre outras, poboación Bayona, como vedes ahora no fondo, Nigrán, o que pertence á parroquia de Chan de Brito. Hoxe fixemos unha ruta curta, rápida, parando e explicando algunhas das maravillas como son o seu patrimonio rupestre, os petrólifos, os restos arqueolóxicos que hai asociados coa idade do bronce, con outras épocas como é o Paleolítico inferior, pero tamén estivemos comentando os muños de agua do século XVIII e XIX que hai na parroquia, observando tamén a súa riqueza e variedade natural, contando algunhas das súas historias transmitidas polo patrimonio oral, pola literatura oral dos veciños máis antigos, máis bellos que podemos consultar safallanos. Nos llevamos visitando Chan de Brito perto de 40 anos, pero tamén mostrando algunhas das desfeitas ou algunhas das cousas mal feitas na parroquia, unhas veces por desidia, outras veces por ignorancia, outras veces pois polos signos dos tempos que van estragando o moito que temos, pensando que non ten valor, como son pois os camiños antigos, as chans que se utilizaban para pastoreo agora pois con plantío de árbores que nunca van a ir adiante porque non son terras propicias para iso. Penso que xa pasou un minuto. Hola, estamos nos Montes de Couso, con a visita de Ronsín Ronsán, unha asociación do norte da Galiza que se preocupou ou está interesada en coñecer a nosa xestión e vieron hasta aquí e nos encantados de que estén aquí con nós e enseñamos un pouco pois, o que o noso modelo de xestión, un modelo multifuncional, que apostamos por ele, un monte productivo, monte con espacios de lecer, monte con espacios para a cultura, ben. E entonces pois estamos a coñecer todo eso, espero que lles gustase. Hoxe pois estamos mirando a plantación de shiitake, unha produción productiva, outra produción productiva que é a produción de resina, e despois espacios de cultura como o Bosque da Lingua ou espacios de lecer, como o mesmo propio Bosque da Lingua e o Bosque das Memorias, e nos quedou por mirar pois áreas recreativas como zona de baño, o fruto do bosque, produción de castañas, eso quedou no tinteiro, pero bueno, quedará para outra vez que andase máis tempo.